O si no, mira para aquí, se chama espacio. Apura, Paco. Dixo a súa avoa que vas a chegar tarde á escola. Paco saiu da cova, pero non quería ir á escola. Él era un rato de campo, non un rato de biblioteca. Rodeou o porteiro, cruzou a cerca e foise en busca de abelás e amendos. Como o campo non tiña paredes, Paco corría, saltaba, emporcallábase, a veces mesmo lle parecía voar. Que fas aquí, Paco? Deberías estar na escola, díxolle a ovella. E Paco empezoulle a decir: é que me atopei co lobo e meteume tanto medo que saí correndo como un lobo. E se Paco di, será verdade. Non si? Ao lonxe apareceu o lobo, coas orellas de lobo, os ollos de lobo, os dentes de lobo. A ovella, do susto, veu un salto mortal e foise correndo para avisar: o lobo, o lobo. Paco saiu do prado, cruzou a cerca e seguiu buscando abelás e améndoas. Como o campo non tiña paredes, Paco corría, saltaba, emborcallábase, a veces hasta mesmo lle parecía voar. Que fas aquí, Paco? Díxolle unha galiña. Deberías estar na escola. E Paco empezoulle a decir: é que me atopei co raposo, meteume tanto medo que saí correndo a pedir socorro. E se Paco di, será verdade, non si?